Boas tardes a todos e todas, eu son Jorge Núñez e como xa é un clásico neste grupo dicir de quen vimos sendo, para os que non me coñecen direi que son fillo de Mari Carme Pantroneira daqui do Gualo e de Pepe do Río. Os que si me coñecen saben que son un recén chegado a este mundiño electoral. Cando Marcos, como candidato á alcaldía de Moraña, me propuxo participar neste proxecto, que eu sabía quen era Marcos o do Bloque, pero teño que dicir que non coñecía moito a Marcos. Despois destes meses de traballo con el, si teño información de primeira man, e sei que é unha persoa moi capacitada, de trato moi agradable, que sempre ten un sorriso na cara. E iso, entre outras cualidades, explica por que lidera esta organización en Moraña desde hai anos. Logo de aceptar a proposta, o seguinte paso foi saber quenes eran os compañeiros nesta candidatura. E cando fixen, a impresión foi inmellorable. E contando con esta xente, o proxecto foi aínda máis ilusionante. Partindo de que está mal que o diga eu, porque formo parte dela, a lista coa que se presenta o Bloque Nacionalista Galego estas eleccións en Moraña está conformada por xente moi válida, de diversos ámbitos e circunstancias, e que temos en común unha gran ilusión e moitas gañas de apostar para que as cousas melloran en Moraña. E as cousas non melloran falando e opinando do que se debería facer, senón facendo, actuando. Non cambiamos nada ca nosas opinións, senón con nosos actos. Por eso esta candidatura ven para facer moitas cousas. E vos tamén podedes cambiar a dinámica actual cos vosos actos, concretamente co acto de introducir na urna a papeleta do Bloque o día das eleccións, por ser a mellor opción para transformar o noso concello. Como seguro que xa sabedes, o Bloque está demostrando unha gran eficacia e xestión nos concellos onde goberna, como Allariz, As Neves, Moaña, Pollo, aquí ao lado en Barro ou Pontevedra. De todos é sabido que a capital é unha referencia mundial pola súa excepcional xestión municipal. É bo saber que o noso equipo conta co respaldo de todo o grupo do Bloque Nacionalista Galego para aproveitarnos de toda esa experiencia de goberno, saber facer de forma eficaz de traballar e xestionar, porque o poñen a nosa inteira disposición. Sabemos que en Moraña tamén se poden e se deben implantar esas políticas que xa resultan moi beneficiosas nos concellos que administra o BNG con tanta solvencia e que son un referente e modelo de éxito demostrado. Aquí non iba a ser distinto. Moraña tamén sería un referente cun goberno de Bloque, estou seguro. Ainda así, sempre se di que nas eleccións municipais o partido non importa tanto, que se vota a persoa. Pois neste caso, en Marcos temos unha boa persoa, honesto, traballador e moi preparado para este cometido pola súa gran capacidade de xestión. Ademais, todos os que seguimos a política municipal do noso pobo, estes últimos anos sabemos que Marcos ten unha gran bagaxe acumulada porque nos consta que leva moitos anos traballando e reclamando nos plenos melloras continuas para Moraña e para os morañeses. Se temos partido, se temos proxecto, se temos equipo para leválo a cabo e se temos a persona idónea para encabezalo, somos sin dúbida a mellor opción posible das tres que tedes para escoller nestas eleccións municipais do día 26. Tede o conta. Adiante Moraña, o mellor está por vir.